Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal, Todo bonita? Hala, vamos, Sí. vamos. Conversa un, toma segunda. A ver, Rosalía, que nos están pedindo que avaliemos o ensino do galego dos últimos 40 anos. Eu estive pensando así un pouco que cousas importantes destacaría dos últimos 40 anos do ensino do galego, porque xa levo 33 ou 34 anos dando aulas. Sempre dei aulas de galego, a maiores de outras materias. Agora tamén son profesora de portugués, non? Mas eu creo que o máis importante e o que máis deberíamos valorar é o imenso traballo realizado polo profesorado de galego. O profesorado de galego, cando entrou na escola, trouxe unhas dinámicas novas, unhas dinámicas, non sei se ti o ves agora como profesora nova, senón notas que precisamente o profesorado de galego está sempre implicado en todas as movidas culturais que hai nos centros. Está sempre responsabilizado do equipo de normalización lingüística. Se non é o coordenador ou coordenadora, está aí traballando. Se hai unha publicación, aí está corrixindo sempre. O galego entrou nas escolas dunha maneira moi natural, porque eu lembrome cando entrou o galego nas escolas, que eu era alumna, dunha maneira moi natural e dunha maneira moi transformadora. E eu creo que as escolas e os institutos que asumiron ese papel que lle toca ás escolas de normalizar a lingua, de que a lingua avance, de que a lingua teña dignidade e que a lingua sexa a lingua de comunicación, que o galego sexa a lingua de comunicación nas escolas. Ti ves hoxe o mesmo ou non? Eu estou totalmente de acordo con iso que estás a decir. De feito, estaba me vindo a imaxe así á cabeza, sabes, cando vas falando e se vai formando unha imaxe na tua cabeza, estaba pensando en Atlas un pouco, non? Claro, nos últimos 40 anos non podo avaliar porque non teño eses 40 anos, non? Pero sí que é certo que, claro, eu tiven a sorte de medrar nunha casa de mestres. Meus pais, cando foron mestres os dous, agora están xubilados, e cando eles empezaron a dar aulas, pois viñeron con todo ese ensino do galego, non? Digamos, foron, pioneiros nese sentido, entre outros, moito todo este movimentos que había, non? De renovación pedagóxica do uso do galego. E eu penso que esa responsabilidade, por iso decía o da imaxe de Atlas, non? Debera ser nun país un pouco máis normalizado, non? Un labor colectivo, non? É dicir, que a maior parte do profesorado debería estar implicado nesa normalización, non? E o profesorado de galego creo que nese sentido sí que ten exixelle demasiada responsabilidade nese sentido e non sempre se colabora o suficiente, non? E despois, xa tirando un pouco tamén do que estabas comentando, eu penso, guindo así esa cuestión, que o galego sempre foi asociado, e defendo moito esa idea, non? As aulas de galego a unha innovación pedagóxica de algún xeito tamén, non? É dicir, penso que ha de ser así, ademais, non? Dar esa imaxe tamén ao alumnado e ao resto do centro, non? De que, evidentemente, e así o é na maior parte dos casos, pois o ensino de linguas adoita estar sempre actualizado e o profesorado de galego en particular adoita abandeirar un pouco esa... Claro, porque date conta que a responsabilidade que temos nós é moi grande, porque nós estamos facendo realidade un soño do galeguismo histórico, que é o galego nas aulas, o galego na escola. E nós ese peso notámolo, non? E entón, nós estamos con unha vontade absolutamente transformadora da sociedade. Nós queremos que a nosa lingua sexa a lingua de uso habitual en todos os ámbitos, nos ámbitos cultos e en todos os ámbitos da vida dunha persoa que viva na Galiza, non? E entón sabemos que a escola é fundamental. Entón temos que facelo ben, claro que sí, temos que ir pola innovación, pero
tamén non fomos moi ben tratados ao longo destes 40 anos. Fomos moi desprezados, moi maltratados pola administración, fomos denunciados, fomos perseguidos os que éramos reintegracionistas. Entón, tamén somos un colectivo que non foi moi ben tratado, non? Non polo noso alumnado, que normalmente sempre nos quere moito e empata moi ben con nós, mas porque ese peso, esa responsabilidade que nós tiñamos e que nós temos aínda agora, eu creo que nas primeiras xeracións de profesores de galego tivo que ser enorme. E, bueno, á vista está todo o traballo que se fixo durante todos estes anos, non? Todas as publicacións, todas as actividades que se organizaron cada ano, todas as horas extras dedicadas, non, á nosa lingua, porque se algo ten o profesorado de galego é que ten moitísimo mérito pola cantidade de traballo que entrega de unha maneira totalmente altruísta e dunha maneira totalmente alegre á comunidade educativa e á sociedade tamén, non? E aínda, polo que me está dicindo, aínda hoxe tamén. Porque claro, os que levamos tantos anos no ensino non sabemos moi ben así como a xente moza que está chegando agora, así que pensades, non, diso. Así nos vedes así como un pouco, oi, están os vellos e as vellas da escola. Non, para nada. De feito, eu creo que o profesorado de galego nese sentido é que ten un espírito máis xove, non? Ou máis xuvenil, non? Eu creo que, por suposto, que ten moito que ver con isto que estás describindo, non? De esa minorización, non? Por poñerlle un nome entre moitos, non? Eu creo que esa situación de fricción, quizáis, non? Coa sociedade ou con parte do profesorado, non? Ou da administración mesmo, si que che sitúa nunha condición determinada que che fai defender a alegría, non? Sí, mira ti que eu esa experiencia de problemas con meus compañeros e compañeiras de outras materias non a teño, e mira que son 32, 33 anos, e nunca me encontrei con un profesor que se opuxese, non, máis ben todo o contrario, era axudar, era incorporarse, porque o profesorado galego está co galego. Pode haber casos isolados que, bueno, como en todos os ámbitos, non? Mas o profesorado galego está co galego nas aulas. Eu é o que vexo por todos os centros que fun, e agora estou no vendo tamén. Hai moitas persoas que entran na aula e falan galego, de materias que, ao mellor, de maneira obrigatoria, terían que dalas en castelán, que teñen moitísimo mérito, e ao mellor son español falantes na súa casa, mas entran na escola, o alumnado é galego falante, o profesor tamén respeita iso. Incluso hai profesores e profesoras que son de fora e que eu nunca me encontrei con ningún problema nese sentido. Eu os únicos problemas que tive, xa xos contei antes, foron por ser reintegracionista e, en concreto, por recomendar o Escorpio de Carballo Calero no Instituto de Caranza, en Ferrol, que é o Instituto Carballo Calero. Que aí foi o meu primeiro destino definitivo, e aí casi me acaban coa saúde, non? Porque aquelo a inspección comigo portouse moi mal. E coñezo, eu fui unha desas profesoras represaliadas, non? E coñezo máis casos, porque houbo un momento en que ser profesora de galego e ser de AGAL, ser reintegracionista, era un problema para a administración. E entón había unha perseguizón, e porque entendían que algo, non sei, que podía haber unha grande catástrofe. Fíxate ti como cambiou, non? Ao longo de todos estes anos, para ben nese caso, non? Como cambiou. E na túa escola tedes portugués? No, na miña escola, isto tamén é unha mágoa nese sentido, porque, claro, vai un pouco asociada á persoa, non? A profe de galego que tiñamos hai uns 4 anos, estudara portugués pola Escola de Idiomas, sabía moitísimo portugués, de feito, acabou aprobando por portugués tamén a especialidade. Entón, claro, había portugués, temos moitísimos libros e bibliografía na biblioteca en portugués, e o alumnado estaba encantadísimo, era das materias preferidas, das máis elixidas e das máis exitosas. Pero, claro, un proxecto que iba asociado á persoa, digamos, que impartía a materia, entón, ao ela concursar, perdeuse esa opción, non? Eu creo que nese sentido sí que sería importante que o profesorado en xeral tiveramos máis formación nunha lingua que a nosa lingua tamén, non? Evidentemente, e que está máis que demostrado a todos os niveis. E logo, eu sí que reitero esa boa experiencia, non? Do profesorado en xeral, non? Da sensibilidade do profesorado cara á normalización
e cara á lingua, non? Eu sí que tive unha fortuna de medrar como alumna tamén e logo na miña experiencia docente igualmente, pois en ambientes, ademais como sendo no rural totalmente de galegofalantes e totalmente normalizados dentro da escola, non? Que ao final é un micro ecosistema, non? Pero, bueno, estou falando de datos como 95-100% de galegofalantes na aula, cando estaba. Sí. Entón, claro, é un Pero éxito indudable. o meu alumnado, bueno, os últimos anos aí houve un cambio, non? Claro. É verdade, 2022, perda de falantes. Iso é algo que nós, obviamente, non é culpa da escola. Non, está A que a escola non é milagrosa, non, a escola é transformadora. É verdade que hai unha sociedade, o galego está perdendo falantes, o galego estáse perdendo. O meu instituto era un instituto de 99% galego falantes. Podía haber un neno, unha nena en cada clase. Era unha cousa, e sin embargo agora, nestes últimos anos, a cousa xa cambiou, non? En fin, hai que pensar que está pasando aí. Entón, será que non chega con todo o que nós estamos facendo? Será que a escola ten que cumprir un papel máis profundo, que haberá que darlle máis valor e haberá que repensar en xeral o que facer coa nosa lingua, porque a escola é unha ferramenta, pero a escola non é a que decide, non é a que toma certas decisións. Eu creo que a escola, co portugués na escola, e se nós entendemos que o portugués é a variante internacional do galego, quen gosta do portugués adora o galego, porque desde o galego chegas ao portugués. Entón, e tes unha utilidade. O norte de Portugal, que é unha oportunidade para moitísima xente xoven, non? E que está aquí ao lado. Entón, a min isto pareceme que agora, despois de 40 anos, que xa é unha nova etapa. Non sei por qué, me dá a sensación de que algo grande está pasando e que vai cambiar, algo vai cambiar. Ti tes a sensación de cambio agora? Absolutamente. Agora, isto é dicir, o cambio de paradigma que supón a popularización de internet e, sobre todo, nomeadamente, as redes sociais, o dominio das redes sociais por parte do alumnado, eu penso que marca un antes e un despois na concepción que o alumnado ten, evidentemente, do mundo, xa só, non? E, por suposto, a chave para abrir o mundo é a lingua, non? Entón, claro, de repente, se ti ves que falando a túa mesma lingua, a túa lingua que falas coas túas aboas, e a lingua que falas na casa, te entendes con alguén que está ao outro lado do Atlántico, isto supón un cambio que estás vendo bueno, pois calquera dos ídolos, non, do noso alumnado, e o estás escoitando falando desde Brasil. Claro, de repente iso supón un cambio de paradigma para min importantísimo, non? E logo eu sigo ca teima, non? Que é unha teima constante que teño, que ten que ver, tamén que ao mellor non o comentamos antes, co cambio na metodoloxía, non? E como isto afecta o cambio do ensino e aprendizaxe de linguas. É dicir, antes o peso da oralidade era moito menor, por non decir nalgúnas materias casi inexistente, non? Hoxe en día non se concibe o ensino de linguas sen oralidade, sen a expresión corporal incluso, non? A expresión teatral, o teatro, todos temos radio na Biblio, non? Grazas ás bibliotecas escolares, a radio escolar. Entón, eu creo que ese cambio cara a oralidade, ese cambio de paradigma, pois supón. Estou de acordo totalmente con esa dificultade e con esa perda de falantes gravísima e que compre repensalo todo, e paradóxicamente, ao mesmo tempo, está habendo unha serie de oportunidades e saídas, non? Que penso que temos que, desde ese repensar, aproveitar, non? Porque, claro, eu creo que é moi necesario que o alumnado sinta a necesidade de empregar a súa lingua e sinta a utilidade e o sentido da súa lingua no mundo, non? Nos dous sentidos, no sentido máis de volver ás raíces e de ter unha identidade nun mundo cada vez máis globalizado e no que cada vez é máis doado perderse nunha sociedade cada vez máis líquida, e por outro, non estar no mundo e non estar conectadas dende o noso, pero no mundo, non? Eu da innovación educativa noto moito no tema do portugués, porque claro, o entrar en contacto con docentes de portugués, aí teñen moitísimas ferramentas, porque hai un fallo, quizá, no ensino da lingua galega, é a excesiva gramaticalización. Exacto, aí a xusta. E iso
sabemos que iso non é así, non? Que decir, co adxetivo, non, ten que ser doutra maneira. Entón, claro, hai que innovar, ao mesmo tempo hai que protexer, e desde logo a tarefa que vos queda para as que acabades de chegar, preparádevos, porque esa parte vos toca a vos, Sí, efectivamente. Eu creo que despois aí tamén temos que ter en conta que xa só a nivel neurolingüístico, a nivel científico, a ciencia demostra que unha inmersión lingüística na propia lingua vai facilitar a aprendizaxe de moitísimas outras linguas, non? É dicir, hai que ver que non poñer eso en evidencia ou impedir iso sí que é unha cuestión que non ten que ver ca ciencia, sino que ten que ver con cuestións políticas e ideolóxicas. Pero está demostradísimo que se nós, o castelán, non, que a lingua que nos rodea, xa imos adquirir, porque todos os medios de comunicación están en castelán, porque temos a materia de castelán, porque todo o que nos rodea está en castelán, o lóxico, a nivel científico, eu estou falando de neurolingüística, é facer unha inmersión en lingua galega para que eu sexa absolutamente bilingüe, non? Unha vez que eu sexa absolutamente bilingüe, vai formándose esa chamada competencia subxacente común, non? Que é, digamos, a base común das diferentes linguas que vou adquirindo. En canto iso se reforza, eu logo aprendo que asocio fiestra con fenetre, asocio non, todas estas, bueno, e co italiano e con todas as linguas romances, non? E con outras linguas que non son romances. É dicir, eu creo que nese sentido tamén hai que reforzar a idea de que tamén volvendo a esta sociedade líquida, non? Que eu creo que hoxe en día temos outros retos diferentes aos de hai 40 anos, pero a situación é tanto máis complexa, é certo que é máis sutil, que é o que decías antes, non? É máis sutil todo en xeral. Está clarísimo, é que hai que ir por aí. Ademais, eu creo que agora vos estades xa capacitadas para dicir, ben, vamos a ver, cal é o camiño? Ti cal pensas que é o camiño? Porque realmente isto non pode seguir así. Eu creo que se poden facer dúas cousas. Por un lado, explicar o galego coas dúas normativas, coa normativa, digamos, local, galega, e a normativa internacional, o que sería o binormativismo, que se está falando moito últimamente diso, e iso na escola podémolo facer. Podémolo facer perfectamente, Profes de galego, profes de portugués, podedes facelo? Claro. Profes das outras materias, problema? Ningún, levamos anos dicindo que isto hai que facelo. Porque é que é así. Esta é a realidade. O que pasa é que arriba non nos veñen visitar cando estamos traballando. Vamos facer ou por aquí o binormativismo ou vamos empezar. Non digo máis, porque a aproximación ao portugués se iniciou no 2003, xa se deixou atrás a segunda forma do artigo, xa se deixaron atrás e xa empezaron a reducción dos grupos cultos. Por que non meten agora o NH e o LH? Que pasa? É tan difícil sustituir. Que non seremos... Dille ao profesorado, dinche, perfecto, vamos a facer. E a escola aí sí que pode cumprir un papel importante. Vamos facer historia, vamos cambiar as cousas de verdade. Caramba, que xa pasaron 40 anos. Efectivamente, 40 anos despois, e sobre todo no século XXI, neste mundo, neste contexto que estamos a trazar, non? Hai algo evidentísimo, non? Metodolóxicamente, a nivel pedagóxico, por engadirlle xa que agora estamos máis no eido lingüístico, non? Por engadirlle rodear un pouco este que acabamos de deseñar e sumando a esa cuestión un matiz pedagóxico, non? O tratamento integrado de linguas, onde está quedando? Quero decir, moitas veces estamos compartimentando absolutamente as materias dun xeito totalmente artificial, non? E isto é algo que se ven repetindo non de onte siquera, é dicir, de hai moito tempo, non? Sabemos que a división en materias en xeral é un artificio, non? Que hai que, bueno, pues temos que por organización do centro e polas especialidades e pola configuración do sistema educativo, pois que se segue a respetar. Pero o que si a concepción tan estanca, eu creo que iso sí que está obsoleto, non? É dicir, cada vez máis hai que coordinarse entre as profes de linguas e camiñar cara a un ensino intercultural, plurilingüe, e eu creo que aí sí que todo isto nos sitúa xa non só no que estás anotando, sino nun cambio de paradigma total no ensino e aprendizaxe de linguas no século XXI, non? Que eu creo que é tamén o que reclama o alumnado e a sociedade, non? É dicir, a típica cuestión que nos repite o alumnado, e isto sí que é unha reivindicación do alumnado continuamente. Por que a profe de galego nos di que temos que analizar en árbore e a profe de castelán nos di que non sei que? En inglés o suxeito non sei que, pois en portugués...
E ao final, esas ideas non se van vinculando, non? E coa historia, non? É que eso démolo... Sí, pero eso foi en música. O neoclasicismo, sí, pero eso démolo en música. A ilustración, en galego, pero en galego non era isto. Pero... Entón, esa mestura, eu creo que cada vez ten menos sentido, non? Entón, aínda que a nivel organizativo de horarios se pase por unha transición non necesaria nese sentido, eu sí que xa estaba visualizando outro paradigma. Eu penso que ese tratamento integrado de linguas, que esas propostas innovadoras no ensino e aprendizaxe de linguas desde unha normalización e desde esta conciencia tamén internacional, é como eu visualizaría a utopía do ensino no futuro. A nova escola, a escola do futuro. Efectivamente. A escola semente. Ti que sabes algo, contame. Sí, bueno, sei algo, tampouco sei moito, o que sí sei é que precisamente sí defenden isto que estamos falando en canto a asociar unha perspectiva da lingua aberta e tal como estamos comentando, con diversas opcións, e asociando a unha innovación educativa, non? Desde a rapazada, polo que eu coñezo o proxecto e xente que está implicada nel, pois, digamos que un pouco é a proposta que teñen en marcha, non? Nunha escola onde tamén está moi presente, por exemplo, a terra, non? A terra física, digo, tamén a terra conceptual, non? Pero sí que está moi en contacto co territorio, hai propostas moi prácticas, non? As rapazadas de moi pequenos estudan tradicións, as cantigas, seguro que as cantigas populares que nos cantaban a nós cando éramos pequenos. Regueifas. Non, eu nese sentido penso que é un proxecto moi interesante. Se ben, he de puntualizar desde o meu punto de vista que iso deberá ser a escola pública tamén. Quero decir, o que me parecería máis interesante que fora unha proposta tamén que se poidera, digamos que teño esa dobre cuestión sobre a semente, non? Por unha banda, pareceme unha proposta interesantísima, e por outra, sí que defendo o ensino público no sentido de que o ideal sería que todo alumnado tivera acceso desde un sistema público a un ensino, un modelo diferente. Un modelo de ensino así. Pois aí está, funciona, só é copiar. É que... E ademais eu estou tan convencida de que o profesorado galego está implicado en facer as cousas ben, está sempre aberto a todas as novidades. É certo, está neste momento moi cansado do papeleo, da burocracia e de todas estas cousas, non? Porque iso nos fai perder moitísimo tempo. Pero está tan implicado e aberto a todas as novidades e ten ese pulo transformador. Porque todo o mundo queremos unha escola mellor e porque sabemos a importancia que ten a escola nunha sociedade, non? E aí está un modelo, sobre todo para os pequenos e as pequenas, que teñen un inicio escolar diferente, non? Porque a verdade é que na escola había que cambiar incluso os espazos. Totalmente. Incluso os horarios. Totalmente. Iso de estar con unha campaña trincadora, iso interrompe as dinámicas que tes, tería que ser moito máis flexible, e logo con moito máis debate, con moito máis comunicación, bueno, temos que construir esa escola. Unha escola viva. Sí, unha escola viva e galega, unha escola aí viva, galega e unha escola... Veña, oye, como facemos para xuntar a academia coa academia? Eu creo que iso é un... A ver, como facemos? Un labor moi complicado, non? Non é tan complicado. Bueno, eu vexo difícil. Non, bueno, non son tan antigos como parece. Non, ti crees? Non. É todo aprender.